Grazas, presidenta. Bo día a todas e a todos. Quero empezar por felicitar o valedor polo insiente traballo realizado durante este ano 2014, inda que en algunhas ocasións pois non comparta o seu criterio. De que se queixan os galegos e as galegas ante o valedor do pobo? Creo que é fundamental saber de que se queixan. E se queixan da falta de actuación da Xunta de Galiza. 80% das queixas refírense a actuacións da Xunta de Galiza. E as que máis queixas reciben son as Consellerías de Sanidade e Educación, o cal sería para tomar nota por parte do Goberno. Ademais, inda que ahora o valedor na súa intervención parece decir outra cousa, se recolle falta de deber de colaboración das institucións e, sobre todo, da Xunta de Galiza co valedor do pobo na súa función. Así recolle que hubo que reiterar a petición de documentación a Consellería de Educación 34 veces, a de Traballo 24 veces, a de Medio Ambiente 18 veces e a de Medio Rural e Mar 15 veces. Unha total, desde logo, deixadez da súa obriga de colaboración co valedor do pobo. Pero ademais queixase os galegos e as galegas da vulneración de dereitos que están sufrindo as persoas no acceso a determinadas axudas ou procesos abertos pola administración. Así se recolle, por exemplo, vulneración de dereitos no proceso selectivo do Parque de Bombeiros de Monforte, algo falado xa neste Parlamento, que é a precariedade laboral que están a sufrir este colectivo. Precariedade que tamén está denunciado no informe do Valedor do Pobo referente á sanidade pública, en concreto ou a un funcionamento opaco das listas de contratación e a non sustitución do persoal, precarizando tanto as condicións de traballo como a calidade asistencial que se presta. Privatizacións, pagos, copagos e repagos en materia sanitaria aparecen no informe do Valedor, que denuncia a enorme repercusión que teñen estas medidas sobre as persoas máis vulnerables. Así, o Valedor recoñece un relevante número de cidadáns que denuncian o deterioro dos servicios públicos nos centros sanitarios como consecuencia da diminución do persoal e a deficiencia de recursos materiais, que influyen estos recortes na calidade e na equidade do acceso aos servicios, como ocurre, por exemplo, e aparece no informe, no servicio de hemodinámica do ULA ou na cirurxía pediátrica do CHOU. Ademais, quero resaltar a advertencia ou reflexión que fai o Valedor en relación con este tema cando fala de que se están derivando nenos de cirurxía pediátrica programada da área de Vigo, Hospital Nuestra Señora de Fátima. É dicir, que está claro que hai unha clara intención de privatizar e desviar os pacientes cara a sanidade privada. Outro exemplo de vulneración de dereitos e que ademais deberían de estar solucionados de antemán sin chegar ao valedor son vulneracións de dereitos na radiotelevisión de Galiza ou tamén outras infraccións como o dereito administrativo ou a inacción nos desafiuzamentos. O Valedor reitera a necesidade de asiliciar a constitución dun fondo de vivendas sociais, xa non para parar estes desafiuzamentos, que é un escándalo que o propio Valedor recoñeza que as actuacións do Valedor do Pobo serviron para parar moitos desafiuzamentos por inanición da Xunta que pudo ter feitas estas actuacións e parar os desafiuzamentos, pero tamén unha demanda feita xa desde a oposición en reiteradas ocasións neste Parlamento que é a creación de vivendas sociais en réximen de aluguer. Polo tanto, unha política inexistente en tema de vivenda por parte da Xunta de Galiza, pero tamén unha total falta de transparencia en canto ás actuacións en medio ambiente. Así, o informe do Valedor do Pobo considera, igual que considerou no seu día a oposición, e así o dixo, que o plan de actividades extractivas de Galiza nunca debeu ser redactado pola Cámara Mineira. É dicir, non se pode poñer o lobo a cuidar das ovellas. E así
así nos topamos con diversos procesos, como por ejemplo o actual da Cova de Eirós, donde a Xunta de Galiza, aparte da opacidade en todo o sistema, desprecia totalmente a conservación do noso patrimonio. Pero tamén o mesmo ocurriu coas obras do AVE no Parque Natural do Invernadoiro e en oitos moitos sitios, pois as denuncias sobre o destrozo do medio ambiente que está provocando as obras do AVE non ven de agora, sino dende o seu propio inicio, que provocaron e teñen provocado e siguen a provocar control de contaminación da terra e das aguas, destrución do patrimonio natural e do patrimonio cultural. Tamén recolle o informe do Valedor reiteradas queixas sobre Alonce e recoñece o propio Valedor que truxe o desconcerto a comunidade educativa e a sociedade en xeral. Polo tanto, é necesario, e volvo a reiterar, que non se faga partidismo nin ideoloxía de algo tan importante como é a educación, e que, insisto, se necesita que o grupo mayoritario teña suficiente xenerosidade como para non intentar trasladar a súa ideoloxía a través da educación e procure un consenso en educación que, dende logo, non ten Alonce. Igual ocurre co sistema de cualificacións profesionais que afecta as posibilidades dos cidadáns de acadar un emprego, a mobilidade, o fomento da aprendizaxe ao longo da vida e a cohesión social. Moito alumnado perdeu as súas bolsas por cambio da situación familiar, polo tanto, o sistema de Alonce, o novo sistema de becas, reconocido polo propio Valedor do Pobo, están expulsando do sistema educativo a moitos mozas e mozas galegas. Falamos tamén de pobreza, situacións continuadas de emerxencia social, que son totalmente invisibles para a Xunta de Galiza, que o propio Valedor recolle que é necesario garantir un ingreso mínimo adecuado para as familias, porque a pobreza, porque a mala alimentación, a desnutrición infantil non é un problema dos nenos e nenas, sino que é un problema familiar. É dicir, os nenos pasan fame, están mal alimentados, cando se a familia sufre moitas outras necesidades, pois o último que deixa de facer a familia é darlle de comer aos seus fillos. Tamén que en servicios sociais, unha das situacións que parece alarmante, comprobada por min infinitas veces na miña labor sindical durante a miña vida sindical, é como nos servicios sociais que atenden dependencia e, sobre todo, que atenden maiores, os maiores son atados a sillas e a camas para impedir que se movan por falta de persoal. Personas maiores que permanecen atadas a unha silla na mesma postura horas e horas e horas. E non só eso, sino que en esas horas nin se lle cambian cueiros, nin se lles permite ningún tipo de actividade. Polo tanto, merecería unha forte investigación da Xunta de Galicia, posto que a maioría destas residencias teñen un concerto coa Xunta de Galicia. Pouco tempo, 10 minutos, para falar de todo o que recolle este informe do Valedor, pero sobre todo quero destacar os incumplimentos en dependencia que afectan fundamentalmente os grandes dependentes e as persoas cuidadoras, que nun 94% son mulleres. Se está creando, polo tanto, un grupo de mulleres pobres que serán ancias pobres. Mulleres abandonadas pola administración, que non foi quen de ter iniciativas e rexeitou todas as propostas da oposición para facer realidade a equiparación de dereitos e deberes entre homes e mulleres. Mulleres que sufren a brecha salarial, os contratos a tempo parcial e montón cada vez máis problemas para conciliar a vida laboral e familiar, ademais de que a administración as bota do sistema e as convirte en cuidadoras gratuitas. Falta de ética da administración, unha falta de ética alarmante, unha falta de humanidade alarmante, cando xoga con o tempo para pagar as cantidades debidas ás persoas que cobran a risga, poñendo trabas, ampliando tempos, deixando de contestar, abusando do silencio administrativo, dicindo que non hai cartos para pagalas, como se as persoas que van a recibir puderan ir ao banco e decir: esperen vostedes, que a Xunta non ten cartos. Cando a Xunta teña cartos, eu pagaría a miña casa, a luz, a agua,
É indecente que a Xunta non pague as persoas que necesitan ese diñeiro para sobrevivir. É indecente que o impago da Xunta das prestacións xa concedidas leve a moitas persoas a perder a vivenda e que a Xunta manteña a súa impasibilidade ante a perda da vivenda en vez de asumir como mínimo o pago desa vivenda con cargo a débeda que ten coas persoas que teñen dereito a percibir esas axudas. Se me remata, se me o tempo, pero creo que sobre todo hai en todo o informe do Valedor do Pobo unha conclusión clara. A Xunta de Galiza sigue a gobernar para as grandes fortunas, para os monopolios e ten en total e absoluto abandono o pobo galego, sobre todo aquelas persoas máis necesitadas da axuda da Administración as cais manda directamente a exclusión social. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas.